Cantos anos tes? Eres moi maior. Sabes o que? É hora do conto. ¡Hora del cuento! ¡Hora del cuento! Botas! ¡Dora! Ei, Botas, queres ler un conto comigo? ¿Un cuento? Sí. Está na mochila. Necesito a túa axuda. Podes buscar na miña mochila e lerlle a Botas o gran conto vermello? Tes que dicir mochila. De mochila. ¡Máis forte! Mochila. Todo o que queiras busca dentro de min. Cheas todo de cousas que che trouxen para ti. Mochila. ¡Sí! Teño moitos contos, pero Dora quere atopar o gran conto vermello. Vamos a ver as cousas vermellas. Este é vermello. Este é vermello. Este é vermello. Este de aquí é vermello. Moi ben! Agora, cal deles é o maior? Atopáchelo! Agora Dora xa pode ler o conto a Botas. Ñam. Ledicia! Gracias. Dora, ¿cómo se titula? Chámase O Gran Libro Vermello de Contos en Galego. Queres saber máis?